A conselleira do Mar e o conselleiro de Sanidade veñen de remitir un escrito ao Goberno central solicitando a exclusión do marisqueo e da extracción de recursos específicos do listado de actividades esenciais durante o estado de alarma. Xustifican esta necesidade nas dificultades para desenvolver o seu traballo en condicións de seguridade, así como na caída das vendas ante o peche das canles de comercialización dos seus produtos. Unha nota firmada tanto polo Conselleiro de Sanidade como por min mesma, donde xustificábamos a necesidade de que se considere o marisqueo a pé e a extracción de recursos específicos por as dificultades que ten tanto no que son as medidas preventivas de seguridade no traballo como tamén por a caída no canal de comercialización, que se lle pudera dar un trato específico como se lle está dando a outros sectores de actividade, como pode ser, por exemplo, o caso das gasolineras ou das actividades culturales. Entendemos que un sector tan fundamental para o desenvolvemento económico non só de Galicia, sino tamén de España, como é o das mariscadoras, ou dos mariscadores, ou dos que traballan a extracción de recursos específicos, deben de ter como mínimo a mesma consideración que teñen outros sectores de actividade económica. A Administración Autonómica responde así ao requirimento do Ministerio de Sanidade que solicitaba un informe sobre as limitacións que impiden o desenvolvemento da actividade marisqueira con plenas garantías de seguridade. No documento remitido polas consellerías detallan as dificultades de manter a distancia de seguridade, especialmente no caso das persoas que traballan dende embarcacións. Tamén aluden aos problemas xerados pola humidade no uso das máscaras ou pantallas de protección que se abafan constantemente. Estes problemas únense á caída da demanda producida tras o peche da hostalería, que provocou un drástico descenso da facturación do sector, polo que demandan que se flexibilicen os requisitos para acceder ás prestacións extraordinarias por cese da actividade.